Ola, moi boa tarde. Eu non sei por que estadesme vendo ben ou estadesme vendo do revés? A ver, porque creo que teño un problema, non me gira a pantalla, non sei por que non me gira a pantalla. Ai, concho, espera, iso non é. Estadesme vendo ben? Moi boa tarde. Ola, que tal? Moi boa tarde. Mensajes. Ola, que tal? Pero por que isto está do revés? A ver, voulle dar a volta á pantalla. Aquí estáme pasando unha cousa rarísima e non sei como solucionalo. A ver, vamos a dar a volta á pantalla. Ídeme falando porque... Ola, desde o Caliñeiro. Ola, que tal, Cris? Vos vedesme do dereito ou vedesme do revés? Porque teño os chats do revés. Non moi ides a creer, pero teño os chats do revés. É imposible así, porque non os vou a ser capaz de ler. A ver, vos ídeme falando, ide mirando por aí, que tal? Dios mío. Boas tardes, como estás del revés? Claro que estou do revés, pero non sei como poñelo do dereito. Ai, Dios mío, non me gira a pantalla. A ver. Madre mía. Agora xa estou do dereito, non? Pois, vémoste ben? A ver, vedesme ben ou ando do revés? Porque teño que pausar isto... Estes son cousas do directo. As cousas do directo son xa, si vades a ter que esperar un pelín. A ver se son capaz a poñer este chisme encima desto. Teño que dar a volta ao chisme. Xa me contaredes por aí, xa hai algún experto na materia, pois así pouco non vou ser capaz. Ai, Dios mío. Bueno, moi boa tarde, vos ide arranchando por aí, que eu vou intentar darlle a volta ao chisme. Aí está, xa nin lle vou a tocar, que tal? Agora xa estou do dereito, agora xa estou ben, ai, mi madriña querida. Bueno, pois, estaba do revés porque non sei por que non me giraba a pantalla. Bueno, eu xa sabedes que son un pouco pataca para estas cousas. Entonces, claro, vou-vos a explicar unha cousa. Teño aquí a cámara a este lado. E salen os chats neste lado. Entón, eu para lelos vou ter que estar así, pero vades a pensar que vos estou dando a espalda, e non vos estou dando a espalda. Bueno, a ver, que tal? Como vos vai? Que me tendes por aí para contar? Deixadme quitar vos este chisme, anto que non me entren os whatsappos por aquí, mentre estou falando con vos. E agora sí, veña, boas tardes desde Cantabria, pregoeira da Guiño. Xa do dereito, xa estou do dereito. Bueno, pois eso, xa estou do dereito. Non é como a mí me gustaría facer isto, porque non sei por que demo está así raro refiárome porque teño o objetivo ao outro lado dos chats. Bueno, terémonos que adaptar, que son cousas do directo. Bueno, pois sí, pregoeira das festas da Guiño. Ola, que tal? Ola, moi boa tarde, non me dou tempo nin a saludar a todo o mundo que estades aquí, pois que non me dou tempo para facer o pino. Agora xa estou do dereito, non? A ver, estou do dereito, non? Porque aquí hai mensajes de todo tipo, claro. Moi ben, sí. A ver, boas tardes, boa tarde desde a estrada. Hola, María, que tal, María Souto, que tal? Buenas tardes desde Lalín. Hola, Blanqui, que tal? Sí, agora do... Vale, perfecto, moi ben. Bueno, pois, agora estou perfecto. Bueno, pois xa estou do dereito. O que vos dicía aquí unha compañeira, que non sei quen o dixo. Bueno, que vou a ser pregoeira das festas, dunhas festas daqui, dun pueblo daqui do lado. Estou así un pouco como... A ver, sempre é unha responsabilidade dirigirse á xente así nunhas festas e dar como o pistoletazo de salida de unhas festas, sesan cales sesan, pois
sempre impón un pouco. Pero bueno, eu vou nadar, non lle vou a dicir eu que non. Mirade, hai un dito que lín así fai moito tempo que dicía si nunca te atreves a... Non sei para onde mirar, Dios mío, se leo para aquí, non miro para aquí. O dito di así, si nunca te atreves a facer algo que nunca fixestes por medo a facelo, sempre vas a acabar traballando para quen sí se atreveu a facelo. Así que, pois, nada, hai que atreverse a facer de todo. Boas tardes todos e, sobre todo, a Nusca desde Gran Canaria. Acordarse de darlle ao dedo para arriba. É verdade que son 100 personas e hai 46 dedos. Non costa nada, Aquí en Miami está chovendo moito. Ivete, ou Ivette, non sei como se pronuncia. Aquí estuvo chovendo. O sea, desde que empezou o verán ainda non tuvemos un día de verán, porque onte á noite empezou a chover e escampou despois, pero xa mañán volveu a chover. Así estamos. Eu estou a verte na televisión así en vertical, vexote pouco. E como faz? Daslle a volta á televisión para verme de lado? Iso sí que non sabía o que me podías ver na televisión. Bueno, pois, boa tarde desde o sofá, aí tranquilamente, sentadiña no sofá, co teu daiquiri ou co teu helado, pero vaime falando, Moi boas tardes desde Marín. Aquí fai sol con algo de nubes. E non estuvo tormentoso, porque aquí nubes sí que hai. Un airiño fresco tamén hubo, pero tamén quentou o sol que me teu medo, pero como se fora tronada. E agora tamén hai nubes, hai de todo, temos de todo, menos verán. Isto que raro é isto de ter que estar a miña pa ali e pa alá. Bueno, hola, buenas tardes, ¿me puedes decir cómo se conservan las fabas? Es la primera vez que las tengo. Soy Mari, de Cangas del Morrazo. Hola, Mari, de Cangas del Morrazo. As fabas, a mellor maneira, para min, a ver, hai dúas maneiras. Pódelas guardar cando están aínda verdes, o sea, cando, digamos, que as colles da vaina e que as estonas, ou sacalas da vaina, que xa as podes cociñar, sin ter que poñelas de mollo. Iso chámase en verde. Desbúllelas, o sea, quítalas da vaina e congélalas, sin problema ningún. E outra maneira sería secándoas, o sea, secalas ben, collelas as secas, cas vainas as secas, despois desgranalas e poñelas aínda a secar, e cando fajan o que aquí se lle chama telourar, telourar é cando, a min é unha palabra que me encanta, telourar, non sei se hai xente por aquí de Argentina ou de Portugal, gustaríame que me dixerades si na vosa terra tamén se di esta palabra, a de telourar. Telourar é cando algo fai ese ruído característico porque está moi seco, demasiado seco. Pode telourar, por exemplo, cando pos a roupa a secar ao sol e cando a vas a coller que está como a cartonada e fai ese ruído, eso é telourar. E cando o fruto seco, estou contando isto porque me preguntaba polas fabas aquí unha compañeira, cando as fabas se poñen a secar ben, e cando as colles se fan así ruído unhas contra outras, iso tamén se lle chama telourar. Entón, tamén se poden congelar. Pódelas congelar todas na mesma bolsa, mellor en sacos de tela e de algodón moitísimo mellor, fa saquiños con trapo de algodón e jardalas no congelador. E despois, pois nada, se son das verdes, pódelas botar xa congeladas á tarteira, e se son das secas, telas que sacar, descongelaren, poñelas de mollo un día ou dous, dependendo do tipo de nentella, e despois cociñalas, como sempre. Me dijeron el otro día, dinos Juanillo, hola Juanillo, ¿qué tal? Moi boa tarde. Me dieron, unas semillas de azafrán, pero ni idea de cómo se planta. Mira, Juanillo, quero que me contestes agora, que vou estar pendiente a ver se che vexo. As semillas que che deron son así como se foran unha especie de pepitas de limón, pequenas, non moi grandes, ou son unhas semilliñas piquiniñas negras. Contéstame, Juanillo, porque senón non che vou a saber axudar.
Saludos cordiales desde Venezuela. Hola, Wilmer, que tal? Moi boa tarde, moitísimas gracias por estar aquí. Non sabía que as fabas secas se podían congelar. Conchi, non é que se podían congelar, débense congelar, aínda que despois as saques, sean, mira, sean para comer, sean para plantar, para sementar, para jardar para a semente, é necesario congelalas, porque as lentellas, senón, van a coller o que aquí se lle chama o jurujullo. O jurujullo é unha especie de palomilla que nace na xudía e vancha a comer. Entón, a ver se me contesta, son moi pequenitas negras, vienen aún con un capullo de flor. Pois non sei se che vai a dar moi ben, Juanillo, porque o que eu che iba a dicir era o outro, o que son como unhas semillas de limón, porque se chama falso azafrán. É unha planta moi grande, como un pimento de padrón, bota unhas flores moi bonitas, parecidas a unha alcachofa, e cando abre, a alcachofa é morada, e en este caso o falso azafrán sería anaranjado e rojo, un pouquiño rojo. Ese poderíalo... Bueno, irías algo tarde porque é de verán, empezaría a dar agora. Pero se son as outras, queren un terreno moi castigado porque son, se é o azafrán de verdad, queren un terreno que non estea, o sea, un terreno bastante compacto. Non lle fai falta abono, e desde logo necesita frío, moito frío, e telas que sementar, pois, cando se acaba o calor, a finales de outubro, ou así, ou de noviembre, e señala ben a zona. E non arranques as ervas dese sitio, porque as plantas, cando queiran nacer, cando lle sea favorable o tempo, non as vas a saber distinguir. Entón, xa elas salirán, si poden. É complicado leválo adiante o outro azafrán. Pregunta, as xudías desta colleita como fago para conxelar? Pero acabo de contalo. O sea, iso acabo de... xudías! Vale. Mira, as xudías é unha cousa que se a congelas, así cruda, ten bastante agua, non? O sea, contén, no seu interior, contén agua. E que lle pasa a agua cando a congelamos? Que dilata, aumenta, pois, moito, o doble, casi. E nas xudías vai a pasar o mismo. Entón, cando as descongeles, esa agua que era da propia xudía aumenta, rompe as fibras da xudía e cando a descongelas vai a soltar un montón de agua que non vas a ser capaz de aproveitar e a xudía vai a quedar gomosa, é así como se fora un chicle, non vale. Entón, se queres guardar xudías, papá e mamá, que me acordo do nombre, que me acordo que che preguntei unha vez por que Pepe, pois o millor para guardar xudías é pos unha tarteira a ferver con agua e sal, e cando estea fervendo lavas as xudías, límpalas como se as limparas para comer, córtalas así xa en cachiños, mellor que sean enteiras, pois xa en cachiños ou máis pequenos ou como as vayas a consumir ti. E botalas a escaldar. Eu chamolle escaldar, pero realmente chamase blanquear. Blanquear unha verdura é darlle un fervor de 1 minuto, todo máis, en unha agua fría, para inmediatamente quitala da agua fría e botala en unha pouca agua con hielo, para romper a cocción, para quitarlle a cocción. E despois, a partir dai, da agua de hielo e de que enfríen, polas en bolsiñas, na cantidad que a vayas a consumir, dos que seades na casa, pois así, bolsiñas así. Bolsas sempre especiales para congelador. Non sexamos que queramos aforrar e usar bolsas, non sei, de que temos pola casa que son das que teñen agora para coller a fruta no supermercado, que non son nin siquiera de plástico, que é como se fora un papel de arroz que se descompón. Eso non vale para congelar, porque chega un tempo que ese plástico, que non é plástico, desintégrase, desfaise, e cando vamos a coller, desfáisenos todo. Entón, cando vayamos a congelar algo, usemos bolsas especiales para congelar. Dame igual xa que sean da marca da que sea, ou que sean máis baratas ou máis caras.
pero bolsas de congelar. E xa congelas as bolsiñas escorridas, as xudías, congélalas ca cantidad que vais a comer. E recordade sempre que cando descongeledes calquera cousa, dame igual o que sea, carne, peixe, fruta, verdura, o que sexa, cando teñades que descongelar, descongelade sempre, sempre, sempre dentro da nevera. Tense que ir descongelando pouco a pouco ao frío, dun día para outro. Eso de meter na agua é un asesinato das cousas, non se pode facer. E así se congela. Bueno, así as congelo eu e penso que é a mellor, é a única maneira, claro. Miña nai sempre as gardou na nevera, nunca no congelador. Pero gardaría... as lentellas. Pero ou moi poucas lentellas garda túa nai, Conchi, porque eu collo moitísimas lentellas. Eu collo lentellas para todo o ano, é máis para regalar, é máis para gardar, é máis para a semente. Eu podo ter no congelador, pois non sei, pero a mellor 30 kilos de lentellas. Ben, algunhas ainda teño. Pero claro, eu as lentellas que teño de varios tipos, non me daría a nevera para gardalas, sería imposible. E túa nai gardas na nevera as que seca, o sea, as que colle secas, porque as verdes pudren, o sea, porque conteñen agua, non están deshidratadas, e calquera alimento que teña agua acaba pudrindo. Entón, na nevera dun ano para outro, se as gardas secas, cando xa as secou. Eu, claro, refiarme, eu collo moita cantidade e teño as que gardar no congelador. Boas, chousa, guapa, sabe tanto moito. Bicos dunha pontevedresa. Bicos, Elisa, moitos bicos. Ola, Nusquiña. E máis a todo o chat. Eso, Susa Rilo, moi boa tarde, que sempre anda tamén por aquí. Acordádevos de darlle o like, así como ides entrando, xa sabedes que non costa nada, non vos vai a costar cartos, e a min favoreceme moito no meu canal, e quero aproveitar para agradecervos moitísimo. Eu sei que, mirade, hai moita xente da que está aquí, das que me vedes, das que me seguides, das que vos gusta o meu contenido, que vos gustan os meus vídeos e todo eso, que non está suscrito ao canal. E eu sei, fijo, que é porque non sabedes, porque moita xente dimo, é que non sei como facer para me suscribir e tal. Vou vos contar unha cousa. máis do 70% da xente que ve os meus vídeos non está suscrita ao canal. O 70%, o sea, imaginádevos. Pero eu sei que moita xente é, moita xente é porque solo é curiosidade, porque lle gustan os vídeos, pero non quere que sepa eu que lle gustan, porque ten orgullo, ou que sexa, non? E despois, a inmensa maioría, sei que é porque, claro, a xente que me sigue, a gran maioría ten unha edad, como a miña, ou máis maior, o sea, que de 50 para arriba. E colleunos algo tarde isto das tecnologías. Entonces, non saben como suscribirse. Eu recomendo-vos que lle pidades axuda aos vosos netos, netas, sobrinhos, irmáns, primos, cuñados, entre todos malos será que non seades capaces a suscribirvos a un canal de YouTube, porque é fácil, Fácil é fácil, o que pasa é que eu entendo que non sepades. Pero bueno, a ver, contanos Susa, Rilo, fixen champán de sabujeiro. Ai, Nusca, que olor tan rico. Provei unha cucharadiña e ten un sabor a flores maravilloso, riquísimo. Agora teño xa na botella colado. E pregunteiche canto tempo se pode gardar. Susa, mira, eu fago como para que me dure hasta o ano seguinte, o sea, un ano duro, porque eu teño botellas de feito a semana pasada, fun traballar a tele, non sei sabedes, de vez en cando vou traballar a un programa que se chama Quen anda aí. E a semana pasada le vin champán de sabujeiro deste ano e máis outro do ano pasado. O sea, un ano dura, pero, ollo, depende moito do tipo de botella. A botella ten que ser moi boa. Ten que ser de un cristal bo. Non me vale, non collades esas botellas que hai agora que se levan, que son tan bonitas, de cadena 100, que son como para guardar a juiña, ou leite, ou unha limonada, ou así na nevera. Porque teñen un cristal que, imaginados, bueno, este cristal ainda é gordo, o deste tipo de vasos, pero as botelliñas esas de gaseosa que venden nas cadenas xians, é un cristal tan fino como dunha bombilla.
Iso non aguanta presión, E vou vos a dicir unha cousa, o champán de Sabujeiro pode coller máis presión que un champán normal de Codorniu, de Freixenet ou dese tipo de cavas. Entón, eso, ollo, unha boa botella que serre ben. É unha cousiña, Susa Rilo, bueno, é a todo mundo. Que vos iba a dicir? Estaba lendo aquí outro mensaje, se me foi a pinza, Dios mío, me caches na mar. Ai, que mensaje tan bonito. Me encanta, será Nuska, das moi buenos consejos e me gusta moito cando sales con tu mamá. Biquiños, Rosa. Estábamos dicindo que, claro, le vin a televisión un do ano pasado e outro deste ano. A botella ten que serrar moi ben porque senón non aguantaría a presión. Unha que pode reventar, hai que ir abrindo todas as semanas hasta o mes ou así, polo menos, hai que ir abrindo. E outra que se non serra ben, as burbujas, o sea, porque aí generase unha presión, hai como unha segunda fermentación, e as burbujas van a salir, hai tanta presión que vai a facer a botella, aínda que non nos damos conta. Entón, todo ese aire que lle sale está degenerando a bebida. Entón, se serra ben, aguanta un ano mínimo. E se non serra ben, pois vai a ir degenerando, sabes? Pero iso basta dar conta oilo facendo. Vinte na TVG cando fixaches o champán. Hello! Dende o hospital de Vigo. Hello, Tellaki. Que faz no hospital? Contanos, muller, non nos deixes agora con esa preocupación, porque a min disme, estou no hospital, pero tesme que dicir se estás ben ou se estás solo de visita ou algo así. Arrecou. Arrea, Cristina! Ai, que guai! Moitísimas gracias, Cristina, por ese donativo. Dios mío! Eu teño que brindar con Cristina. Cristina Pérez. Vou a abrir unha botella do champán de Sabujeiro deste ano que teño aí. A lástima é que non teño na nevera. Pero, bueno, vou para enseñarvos a presión que ten, para animarvos a que o fajades, que aínda hai sabujeiros en flor, vou... Veño, a ver. Unha copiña de champán. A ver. Mirad o que teño aquí. Cristina Pérez, vou a brindar por ti. Moitísimas gracias por ese donativo, que a mí non me gusta pedir, pero a mí se a xente me quere axudar co canal, tampouco vou dicir que non, porque me gustaría moito poder, bueno, non digo vivir desto, porque a mí gustame facer outras moitas cousas, pero si ojalá pudera cobrar un pouquiño máis por este canal, para poder dedicarlle máis tempo, para poder facer máis vídeos. A Nuska fíxenme a dita a horta por miña culpa. Tamén o sei, pero bueno, vamos ao que vamos. Vou a brindar por Cristina e por todas vós tamén, e así enseñovos como de potente é o champán de Sabujeiro. Voume apartar porque ás veces isto se solta bastante gas. Voume a poñer de pé. Que igual me cae. Bueno, vamos alá. Ole. Mirade, Vedelo gas que solta? Impresionante. Mira que cousa bonita. Ui. Ai, Dios mío, dicía a compañeira que lle rescindía moi ben. Bueno, pois este, que xa ten, pois feito, non sei, 20 días debe de ter ou así, a resende que é unha pasada, é unha maravilla. Así que, por todas vós, por Cristina, chin. Que tantas burbujas. Bueno,
Pois eso, anímovos a facer o champán. O rito é que hai moita xente que pensa que por ser feito na casa, que é feito con flores, que non ten alcohol. Vai así non ten. Só notín eu, que eu non teño o medidor ese de alcohol, pero vai así non ten. Depende moito o alcohol que vai a ter. O azúcar que lle botades é o estado de maduración das flores, e se lle choveu ou non uns días antes, porque todo influye. A ver, que estános dicindo aquí, Tellaki, que está de relax, que está recuperándose dunha dolencia. Bueno, pois nada, progresa adecuadamente, pois brindamos tamén por ti. Non vou beber máis porque este ten moito alcohol, debinlle botar máis azúcar do normal, ou as flores estaban en estado óptimo. Unha cousiña, poñer aquí a miña capa de champán. Anímovos a facelo, o champán de Sabujeiro, porque está moi, moi, moi rico. Pero se ten alcohol, claro que ten. Ten porque é un fermento. Está fermentado con as levaduras propias do que lle botín. O sea, botinlle limón, botinlle... Este creo que só lle botín limón e flores, pero tamén azúcar. Eso fai unha fermentación. O sea, as bacterias comen o azúcar e transforman en un pouquiño de alcohol, así que sí que ten. Chin, yo como non bebo alcohol brindo con un yogur de chocolate. Pois tamén nos vale, non te preocupes, Susanita, ti brinda con que seu, o importante é brindar. Así que, bueno, pero podes facer o champán de Sabujeiro igualmente, Susanita. Bueno, e que máis? Nusca, é certo que a infusión de flor seca de vieiteiro é boa para o catarro? Por suposto que sí. Para todo, a mí xa sabedes que non me gusta moito falar de remedios naturales, de certos remedios, porque senón despois a xente escoita só as partes que tal, e teño medo que... Pero en este caso as flores de Sabujeiro non van a facerche daño, a non ser que sexas alérgica á propia flor ou ao sabujeiro ou así. Pero as flores en vez de cómense, faz así como unha especie de rebozado, como se fora unha tempura, e as flores métense nese rebozado e cómense, e saben, pois, como unha chula, como un bollico, como lle chamades en castellano. Non me acordo. A ver, como se chaman chulas en castellano? Buñuelos. Fai como unha especie de buñuelo con eses... pero con un sabor intenso á flor do sauco, porque a flor do sauco ten un aroma e un sabor moi peculiares. Ou che gusta ou non che gusta, iso clarísimo. Iso é como todo, como os pimentos. Os pimentos saben a pimento, teñenche que gustar, porque se non fajas como a fajas, non che vai a saber ben, porque os pimentos saben a pimentos. Por certo, que veño da horta, agora vai un pouquiño. E mirade os meus pimentos de padrón. Algún pasouseme de días, pero resenden a la mar de ben. Vai a ser o que xene hoxe. E os pimentos bonitísimos. Eu non sei se vistedes o vídeo que vos fixen fai que 2 semanas de como reactivar os pimentos, porque este ano xa sei que todo o mundo ten problemas cos seus pimentos porque lle quedaron as plantiñas moi pequenas. E fixen un vídeo enseñándovos como reactivalos, non? Bueno, pois son as plantas dos pimentos que vos enseño no vídeo, o sea que están dando moi ben. Iso vai a ser o que se neose. Creo que filloas, non, son buñuelos, eso que díxonos tamén aí, Tellaki. Moi ben. Hola, ya te mandé la foto de las semillas del azafrán al Instagram. Moi ben, Juanillo, así se fai, porque sin ver as fotos... As burbujas do champán, perdón. Sin ver as fotos é casi imposible. É casi imposible que sepa... Mirade, vou vos a contar un secreto. Moita xente pensa que eu son bióloga ou que estuven estudiando para saber cousas. Non tal. Sei as cousas que sei, de estudiar por curiosidade. Quero dicir, a miña carreira non foi estudiar para biología, nin por asomo, gustaríame.
pero é unha cousa que teño en tareas pendentes, aínda que teña 90 anos, cando teña cartos e tempo, é ir sacar a miña carreira de biología. Dame igual, aínda que teña 90, se teño salud. Bueno, daquela teño que añadir salud, cartos e tempo, é ir sacar a miña carreira de biología, porque me gustaría, pero non teño ninguna. Entonces, hai moita xente que me facedes preguntas tan misteriosas que é imposible, pero por favor, pero é todos os días, eu así non vos podo axudar. Por exemplo, non dime unha muller hoxe, ou hoxe a mañá, ou hoxe a tarde, non sei cando foi, os meus tomates están empezando a ter a flor un pouco amarilla, porque pode ser. Pero mándame unha foto, porque senón é imposible. Eu non sei, un pouco amarilla para ela ao mellor é blanca, e ao mellor é un hongo, e ao mellor é falta de riego, ou ao mellor é simplemente unha folla vella que quedou na parte de abaixo do tomate, pero é que sin saber en onde está a folla, esa un pouco amarilla, sin saber como é a mancha, si é por toda a folla, si é solo como por puntiños, é imposible. Non podo saber sin ver foto, e ao mellor vendo foto tampouco vos podo axudar, porque como vos digo, eu non estudín, non sei, as artes da biología e tal, sei cousas, pero porque por curiosa me apetecía aprendelas. E despois a experiencia, claro, porque eu, tuve en horta toda a miña vida, desde pequeniña tiñamos horta na casa, sempre estuve metida na horta toda a miña vida, aínda sin querer e aínda sin saber casi andar, xa tiña que ir arrancarlle as ervas aos repolos. De pequeniña chegaba da escola, o meu traballo era ir para a horta ou ir cos animales ou así. Entón, é por experiencia propia de toda a vida. Entón, eu, se vos quero axudar, pero cando teñades algunha dúda, intentademe mandar unha foto. Eu xa sei que por aquí, por YouTube, por este canal, non se pode mandar fotos. De momento, todo se andará. Pero se mas mandades, como fixo aquí o amigo, que non me acordo como era, Juanillo, que foi a Instagram e mandoume, bueno, pois depois xa a miro e xa lle contesto. En Instagram ou en, como é, no Messenger do Facebook, podedesme mandar fotos, que tampouco, ao mellor non vos contesto en 4 ou 5 días ou 6, que tampouco non estou todo o día aí. Pimentos de padrón? Non. Pimentos de herbón. Non sei se sabedes que os pimentos, os que conocemos habitualmente por pimentos de padrón, realmente son pimentos de herbón, que é un sitio, unha aldea de Padrón. É unha marca protegida, ou sea, unha marca con denominación de origen. Pimentos de Herbón. E os que non sean de Herbón non pode poñer na bolsa pimentos ou sea, teñen que poñer pimentos tipo Padrón. Tipo, como os tipo, pero non pode poñer de Padrón, porque é unha... conseguiron a denominación de origen. E os pimentos son de Herbón, chamas así o sitio, Herbón. Moi boas tardes desde Canarias. Hola, Castro, que tal? Un saludo desde Ourense. Non sabía que se comían as flores, Nusca. Herminia, cómense moitísimas flores. As flores son moi ricas porque saben a planta. Eu non sei se algunha vez, por exemplo, comestes as flores dos calabasíns ou das calabazas. Pero que son unha delicia, unha delicia. E vamos a dicir unha cousa, algunha vez, porque isto foi por casualidade, fritindo uns pimentos destes de Padrón, tipo Padrón, dos de Herbón, ás veces teñenme ido follas, o sea, de coller o pimento e sin querer coller follas, ter presa tal, é así como da miña horta, non ten químicos que lle bote eu, nin sulfatos, nin nada, e podes comer as cousas sin lavalas, quero dicir, eu da miña horta, como as cousas ás veces sin lavar. Collín así os pimentos e tal, e botalos na sartén, e sin querer, fritín follas dos pimentos. Ai, mamá, que delicia! Porque despois quedan tan crujientes que me pasada pola así na boca, e só o lengua xa desfaz, e sabe igual como o pimento, a folla do pimento sabe como a pimento, e aconsellevos que as probedes. Cando fritades un puñadiño de pimentos que collades na horta, fritide tamén un puñadiño de follas. A cando os pimentos así mezclado. E xa me contaredes, porque vou a ter que patentar eu eso
das follas, facéndolle unha tempura ou así, porque teñen que quedar riquísimas tamén. A ver, Nusca, hoxe din un paseo e vin flores, e creo que son de Sabujeiro. Envíoche foto? Sí, envíame foto, porque non quero facer a bebida con algo que non deba. Por suposto, faz moi ben mandarme a foto, porque... pero non me mandes unha foto de lonxe, Bueno, se é de lonxe, ainda conoso ben, ainda che digo que sí. Mándame varias. Mándame do arbusto e despois mándame da flor, Cas follas e todo, para que eu vexa ben, e se eu che digo se sí ou se non. Dende Amoedo, ao final conseguín que nacera a manzanilla. Moi ben, Celi, moi ben. Parabéns, Celi, moi ben. Noraboa. Pois eu trouxen da miña horta de Nosusarrila, debe tantos hoxe. E 4 tomates. Xa tes tomates? Para comer, quero dicir, porque eu teño tomates así, pequeniños como mandarinas, pero ainda están verdes, verdes. Carai, Susa, moi ben, pois parabéns. E máis os días teño para toda a semana. O malo desto, Susa, é que mañán volves a ir á horta e volves a ter cousas, porque eu tamén teño xa as xudías a punto de... Vamos a bloquear a este individuo de aquí. Ala, para tu casa. Aí está. Buenas tardes, Isabel de Aranga. Eu quería che preguntar sobre con que fungicida sulfatar os tomates desde que son pequenos. Gracias por todo. Isabel, mira, no mercado fungicidas hainos a patadas. Aquí, polo menos aquí na nosa zona, non sei no mundo inteiro, pero me imagino que sí, o fungo que máis lle ataca aos tomates, que non é o único, que pode haber máis, pero o que máis lle ataca aos tomates é o mildio. E o mildio o que fai é poñer as follas, empeza polas follas, castañas hasta que se secan, e pouco a pouco vai pasando ao tallo. E se lle paso ao tallo xa é moi difícil de curar. Entonces, fungicidas vas a encontrar no mercado moitísimos, pero contra isto o máis seguro é que che dean cobre. Poden che dar ao mellor algún fungicida que teña tamén outro componente, aparte do cobre, pero o normal é cobre. E despois, iso é para tratalo. O cobre podese usar tamén como preventivo. E hai algún tipo de cobre que se utiliza en agricultura ecológica, que ten un componente que o fai como máis rebaixado. Creo que é a cal morta. Creo, Chámase caldo boldolés. Entón, ese tamén o podes usar. Se na túa horta non hai moito problema con este fungo en especial que pode acabar cos tomates en 3 días, liquídache o tomate e queda sin eles. Se non tes moito problema, podes facer o que fago eu, que é usar leite enteiro rebaixado con auga e con bicarbonato potásico. Teño un vídeo no canal explicando ben as cantidades, como facelo, como usalo, cando botalo, cando repetir, cando tal. Entón, así o leite co bicarbonato potásico, non sódico, vamos a conseguir que a planta estea como protegida, que teña como un escudo de protección. Isto non quere dicir que non che empece a coller tamén o fungo. Ollo, porque non lle vamos a botar todo o ben que deberíamos, non lle vamos a botar todos os días que deberíamos. Ao mellor, pois, hai uns días que temos moito traballo e ao mellor non podemos atender a horta como quixéramos, entón, pois, pásase nos 2 días. O sea, que coller pode coller. Pero que pasa? Que ao estar mollado con esta grasa láctea, e máis co bicarbonato, que lle axuda moito, non deixa que o fungo se pegue moito. Entón, pois, tes varias opcións. A miña manzanilla encheseme de pulgón. Inés, eso pasa sempre. O sea, o pulgón encántalle a manzanilla. Si tes na horta outro tipo de cousas, frutales, borraja, ou así, que teñan brotes novos, xudías ou así, o pulgón vai a repartir por todo. Pero si tes manzanilla neste momento e non teñen outra cousa, vai a atacar a manzanilla. O meu consello, que non a trates con nada, nin co xabón potásico siquera. A manzanilla que teña pulgón, ti colles unha bolsiña, unha tixeira, non con cuchillo nin así ca man, porque senón o pulgón vai a caer e vai che quedar aí,
E, como a manzanilla ten moitísimos puntos terminales, digamos, o pulgón non está en toda, porque senón deixástela moito tempo. Entón, o sitio onde este o pulgón, cortas polo san e adentro da bolsa. Cortas polo san e adentro da bolsa. Esa bolsa ben pechadiña e desfaite dela dunha maneira que, non sei, a basura ou queimala ou así. Vale? Pero é normal, Gustaríame saber se miraches a flor dos dedos do diablo. Non o mirei, pero vou non anotar. Porque, a ver, vou non mirar agora, que teño aquí o teléfono, que agora sí que teño o teléfono, espera. Flor dedos de diablo. Flor dedos de diablo. Que, por certo, falando de flores, trouxemos para enseñar unha cousa, bueno, ainda que xa enseñen en un reel agora antes de subir para facer o directo. É o que dixo eu, home, xa dixi eu. Vedela o que é. Pero non é unha flor, é un fungo, é un hongo, o sea, como se fora unha seta, e chámase mano del diablo, aínda que ves o que poñendo dedos del diablo tamén sale, é que che dixo eu. Cheira moi mal, esta cheira a carne podre, o sea, vas andando polo monte e cheira a podre, e aí hai un, si é esta, xa sei cal é. Pero bueno, non é unha flor, este é un hongo, un fungo, se fora unha seta, digamos. Como cociñar as flores de calabacín? Ai, Susa, teño que facer un vídeo dicíndovos como cociñalas, porque, mira, están riquísimas, o que pasa que, claro, é máis fácil velo en un vídeo que tervos que explicar aquí paso a paso, pero a rasgos generales, para non facer de daño ao calabacín, temos que coller, se a flor, podemos, a ver, vamos a recapitular. Bebe, Ana. Vamos allá. Mirade. A flor do calabacín, o sea, a planta do calabacín, ten dúas flores. Dous tipos de flores. Ten a flor macho e a flor femia. A planta necesita as dúas flores para polinizarse, para ter frutos. Bueno, non me vou liar. As flores femia reconócense porque teñen detrás xusto o calabacín. Desde que son así de pequeniñas, xa reconocedes, porque detrás ten como unha forma de calabacín. E as flores macho o que fan é ter un péndulo, como un espagueti así largo, dereito hacia arriba. Normalmente a flor femia nace para o lado e a flor macho nace cara arriba. Pero, bueno, non sempre iso se está entutorado, que sería o ideal. Entonces, para non facerlle daño ao calabacín, o calabacín ten que ser máis grande que 10 centímetros para poder coller esa flor. E a flor macho non se pode coller se non hai tantas flores macho como femia, porque senón vamos a quedar sin calabacíns. O sea, podemos comer as flores do calabacín sin estropear a produción de calabacíns da planta, pero iso vou non explicar no vídeo mellor. Entón, ti colle as flores femia teñen en dentro como se chama, un pistilo, que se metes así a man e o doblas, parte moi fácil, é bastante gordocho, mire, pois é como isto, como a punta así dun dedo, gordo, amarillo. E os machos teñeno pero moito máis pequeniño, é como se fora, non sei, así afiladiño, é unha cousa moi afiladiña pequena, pero hai o que quitar tamén. Unha porque sabe como eso ten un sabor como así, como a nabo ou así, e outra que é o do polen e non o necesitamos. Sacámoslle eso, eu recomendo non lavalas, porque perden esa consistencia que teñen, que son moi delicadiñas, para que non nos rompan, porque un nada que a doblamos non é que doble, parte, fai clac, e rómpenos, entón é nos máis complicado. E temos que facer unha especie de tempura, e se non é en tempura dá igual, pero ten que ser como unha especie de masa con ovo, que podedes prescindir do ovo se son veganas, ovo, fariña, sal, un pouquiño de levadura ou de cerveza, un pouquiño de cerveciña que lle botemos, ou de gaseosa para activar a masa e que estea opada. Esas flores pódense rellenar ou non, porque a mí gustanme xa sin rellenar, pero, bueno, con un cachiño de queso, en dentro xa estarían ben, pero a partir de aí podedes rellenar do que queirades. Un cachiño de queso, un cachiño de chourizo, un cachiño de anchoa, un cachiño, o que queirades meter dentro da flor. Sérrase, pásase por esa tempura que fixemos, que non ten por que... A palabra tempura é
que esa masa estea moi fría para que o choque de temperatura sea o máis grande posible cando a metamos no aceite quente. Iso é tempura. Pero, bueno, tempura refírome á masa que fixamos. Metémola así, ca flor serradiña, escórrese e póusese no aceite. E nada, cómense así. Pero teño que facer o vídeo das flores de calabacín, porque para que non lle fagades daño á planta, para non frenar a productividade da planta da calabaza ou do calabacín que vayades a coller, teño vos que enseñar ben como recoller as flores, tanto as femia como o macho, que valen igual e están as dúas ricas. Máis rica está a femia, pero vou a dicir por qué. Porque o sabor da flor recorda moito ao calabacín, pero ca tempura esa a consistencia queda como de luras, calamares rebosados. Luras en gallego, calamares en castellano. Bueno, creo que non é a mesma especie. Entón, pois, a flor femia é como máis carnosa, ten máis cantidad de pétalo, digamos, é como máis gorda e ten moitísimo máis sabor á flor do calabacín, que é o macho, solo así. Facedelle caso a María José Rodríguez, porfi, porque dadelle o like, que non vos costa nada, prometo-vos que ninguén vos vai a cobrar un peso. Así. A mí me dijeron que si clavas un fío de cobre nunha planta de tomate en el tronco e lo enrollas hacia arriba, lo protege del mildio. Vai non proteger hasta onde lle teñas o alambre. Eu non creo moito neso. A verdade que nunca probín, pero eu penso que só lo protege ese cacho. E o resto da planta ou vas a enrollar toda a planta con cobre, co caro que está o cobre, quero dicir, non sei eu se compensa moito o traballo que dá, porque unha planta de tomate, cando é así pequeniña, calquera enrolla, colles un pouco fío de cobre, faz así, xa está, pero a planta de tomate, eu non sei as vosas, pero as miñas chegan a medir máis dun 1,5 metros. É a envergadura que teñen é moita. Quen enrolla iso con cobre, sabes? Non me compensa, eu creo que non me compensa. E máis nunca o probín, pero bueno. Se pode sulfatar con diatomeas, eu non o recomendo. A terra de diatomeas eu xa xei que está como de moda, en auge, todo o mundo fala dela, parece que agora que non sabemos facer nada sin a terra de diatomeas, Dios mío. Hai pa cousas que é moi boa, pero hai que ter moito cuidado. Podelle facer daño. E máis, mira, a terra de diatomeas, por exemplo, para o pulgón, porque o vai a desecar, non? É como un polvo de unhas algas que quedaron fosilizadas, unhas algas marinas que quedaron fosilizadas, bueno, marinas non, que tamén as hai de río, pero a mellor terra de diatomeas é a que foi de mar, de marinas. É boa para certas cousas, pero mira, cando a botamos, temos que ter moito cuidado porque nós non podemos respirar, porque é un polvo tan fino, visto a microscopio, como se foran cristales, que se a metemos nos pulmóns é peligroso. Ollo con eso. Segundo, vai a facer daño a bichos que non teñen estrutura por fora, como unha cucaracha, como unha mosca, como sabes, que teña por fora piel. Por exemplo, os pulgóns sí que lle vai a facer daño. Vos imaginadesvos ser capaz a botar polvo de diatomea? Esta é a planta. E a folla está así, non? Imaginadevos unha planta, a folla. E o pulgón onde está? Todo aquí, no en vez da folla. Ti non podes revirar a folla porque che vai a romper. Como faz para botar polvo de diatomeas aquí? Que eu xa sei que hai insufladores e incluso mecánicos para botar terra de diatomeas por todo. Pero non o vexo para combatir pulgón, eu non vexo necesario usar terra de diatomeas. Agora, si, por exemplo, para os galiñeiros e para bichos máis grandes como pulgas de galiñeiro, das galiñas ou así, sí. Para outras cousas, sí. Pero para sulfatar contra hongos non vale de nada. Xa vos digo eu que non vale de nada. A parte que a terra de diatomeas ten, digamos, a súa actividade
que estades buscando esa actividade que os bichos cando pasan por ela, que se envolven en ela, que se secan e tal, ten que estar seca. O sea, o polvo de diatomés é como polvos de talco, igualito que polvos de talco. Con un nada xa se humedece. Humedade do ambiente, do aire, de regar, de vapor de agua, de condensación de planta con planta, da humedade dos invernaderos. Ese polvo que ides a botar vais a mollar casi inmediatamente. É mollada o polvo de diatomés, a terra ou a area de diatomés, como lle chamedes, mollada non funciona. Así que eu non lle vexo eu tampouco moito logro. Como fago para que a albahaca? Pilar Domínguez acaba de sacar un tema que estuve pensando esta semana, que dixen teño que facer un vídeo tamén desto, porque me parece super interesante o que me está preguntando Pilar. A albahaca pode durar todo o ano, o sea, todo o ano non, toda a vida, a mesma planta, mirad o que vos digo, pero a planta da albahaca o que vai a facer é espigar, de contado. Espigar é botar a flor moi rápido. Calquera tipo de albahaca, dame igual que sea morada, da blanca, da máis alta, da que ten a folla pequeniña, da que é máis olorosa, da que ten a flor picuda. Calquera tipo de albahaca vai a botar moi rápidas espigas. O que temos que facer é constancia e tixeira e seguido quitándolle as espigas, pero seguido, continuamente, pois unha vez á semana, quitarlla. Podémola deixar no mesmo sitio onde a cortamos, porque sabedes que ese olor tan agradable para nós e tan rico como nos sale o pesto, por exemplo, utilizando a albahaca da casa, bueno, da compra tamén, pero da casa é da casa. Ese olor que para nós resulta moi agradable, moi rico, para insectos e para, sobre todo, para polillas, é desagradable ao máximo. Entón vamos a axudar a que, por exemplo, a polilla da tuta absoluta, sabedes cal é a tuta? Do tomate, da tomateira. A mellor maneira de evitar a tuta é plantándolle olorosas e, sobre todo, romeu, tomillo e albahaca. Eu sempre poño albahaca e prixel entre os meus tomates. E nunca tuve tuta, nunca na vida, pero digo, hoxe ao mellor mañán teño, pero non creo, porque eu albahaca poñolle moita. Entón, ai, que ganas de contestar a cousas que estou vendo aquí. Pero bueno, o da albahaca, que vou facer un vídeo, pero bueno, Ana, como era, non me acordo, Domínguez, que sepas que tens que estar continuamente ca tixeira, tiqui, unha vez á semana e quitarlle as espigas. Xusto por debaixo da ramificación, porque as espigas botas así, ramificación, fillo para un lado, fillo para outro, espiga no medio. Bueno, pois por debaixo dos dous fillos. Vale? Non vas a frenar ese crecimento de esa espiga, pero para a semana vai a botar en outro lado, teno seguro. Pero non é que fixeras nada malo, que plantaras a albahaca cando a luna estaba de forza, ou que che venderan unha semente que... Non, é que é así. A albahaca é así. Entón, para tela fresquiña e que non sepa amarga, sabes? Porque se a deixamos espigar, o seu sabor volvese un pouco... demasiado intenso e moi agrio, como a rancio, non gusta. Mellor a albahaca é fresquiña, tierniña, e iso só lo consigues cortándolle as espigas. E como conseguimos que a albahaca nos dure toda a vida, a mesma planta? Pois, alá a finales de setembro, por exemplo, en vez de estar a cortarlle as espigas, deixámoslle un par de espigas para que bote sementes e guardamoslle as sementes para volver a plantar na primavera do ano que ven. E así xa non temos que comprar albahaca nunca máis. Eu teño albahaca morada, teño 3 tipos de albahaca, e eu vos de facer un vídeo enseñándovos ben, pasiño a pasiño, todo este tal. Eu tamén oín falar diso do fío do cobre, como dixe Nieves Álvarez. Iso é verdade? Pois, Carla, o que dixen antes, pode ser que funcione, pero cando o tomate é así, pero cando o tomate xa é grande, é imposible enrollalo con cobre, porque o cobre é carísimo. Saliríache coidar que va. Eu, bueno, vos probade, e se vedes que vos funciona tamén, decidimo, e así, pois, quitadesme a min tamén dun erro que eu tiña, que estaba pensando que sí. Eu todos os anos, dinos Luís, planto 4 calabacíns, 2 para comer as flores e outros 2 para coller os grandes. Bueno, Luís, moi ben,
pero xa che digo eu que as flores pódense... Vexo que a Luís gustaña as flores tamén, máis que a min aínda, pero non é necesario, porque as flores pódense lle quitar ao calabacín sin facerlle daño ao calabacín cando o calabacín xa está polinizado. A única misión nesta vida da flor do calabacín, a femia, é polinizar o fruto que ten detrás. Este é a flor, este é o calabacín, e a única misión é polinizar. Hai que saber cando está polinizado, pero aí vos de enseñar. E despois podemos ya quitar, facendo así, plac, parte perfectamente. E o calabacín sigue crecendo. Non lle fai falta, solo para polinizar o fruto, para que se logre, porque senón malógrase o fruto. Porque mirade que curioso é o crecimento do calabacín, que primeiro nace o fruto e se se poliniza vai arriba e se non morre. Ao contrario de todas as demais frutas, non? Que as flores teñense que polinizar para despois facer o fruto detrás. O calabacín fai ao revés. El saca o fruto e se o poliniza, pois ben, e se non se poliniza, pois morre. E empeza a amarillear pola punta, que seguro que o vístede, sobre todo a principios de temporada, cando as plantas son máis novas, que a flor macho lle costa máis abrir, porque ainda é inverno, porque hai moita humedad, porque se humedece o polen e non chega á flor femia, pero, bueno, seguro que vistedes que ao principio os calabacíns, cando teñen así o tamaño dun dedo, máis ou menos, pola punta, empezan a amarillear e pudren. Bueno, pois iso é porque non chegou a ser polinizado. E iso pasa moito cando a planta é nova, ao principio de temporada, pero por moitos motivos, non é que fagades vos nada malo nin nada. Unha pregunta, nos pregunta Luís, pódese comer as vainas das xudías de 7 anos como a xudía verde? Si, é a primeira vez que planto, xa teño moitas. Si que podes. De feito, calquera xudía antes de que faja sementes dentro, se pode comer. Pero, bueno, a mí me parece un destrajo. Eu prefiero plantar xudías das que son verdes, amarillas ou moradas para comer xudías e as de 7 anos eu como estonándoas logo, non? Coméndoas en fabadas e así, porque prefiero, gústame máis e máis non me parece tanto destrajo, non? Pero sí que podes, Non podes esperar, Luís era, non? Como era? Marchou. Luís, non podes esperar a que faja, a que a vaina ten que ser plana de todo, non pode facer como formiñas das vainas do fruto, porque senón xa non che sabería ben, estaría dura, estaría correuda, con fibras xusto aos lados, como as outras xudías, como a todas as xudías do mundo mundial. A explicación que me dan do fío de cobre é que ao estar clavado atravesando o tomate que se distribuye, pero tens que atravesar, eso eu nunca o escoitei, Nieves. O sea, tens que coller o fío de cobre e atravesar a planta, meterlo para dentro da planta do tomate. O sea, meterlo dentro do tronco de tomate. Eu iso sí que non coir, Se é así, pois non o sei. Ola, Nusca, como podo secar a menta para infusións? Un bico. Pois mira, da mesma maneira que a seco eu. Vouche enseñar. Sempre teño todo aquí a man, Dios mío, mirade que caixiña máis bonita. Me fixeron aquí uns artesáns que son daqui da Bisbarra, que se chama Regalicia. Chulísima. Ten así a tapiña, e vedes, ten aquí. Bueno, pois, eu aquí teño que ben a resende isto, Dios mío. Bueno, aquí vamos, teño menta, teño erva luísa, teño salvia, teño mejorana, teño manzanilla. Eu ás veces xa fago así un mezcladillo. Si veño coas follas de abaixo e tal, bueno, pois vouche contar. Esta non é menta, esta é... Como se chama, Dios mío? Bueno, pois, cando me acorde, dixo, é outra, que conocedes todos, fijo. Melisa, coño, non acordaba.
Bueno, este é melisa. Como pode, a melisa e a menta son bastante parecidas, tanto a crecimento, o aroma, bueno, esta é un pouco como máis a limonada. É como unha menta con un cheiriño a limón, pero bueno, é para diferentes cousas. A melisa é como relajante, para tomar así, é como unha especie como a tila, por exemplo, non? Bueno, pois colles as folliñas da menta, ca paciencia que podas, e quitas as follas do tronco, porque o tronco amarga. A min o tronco non me gusta collerlo, nin da menta, nin de ningunha erva. E simplemente polas así en riba dun trapiño, polas na mesa donde non lle dea o sol directamente nunca, porque senón vanse a queimar. Estas follas son super delicadas. En canto as quitas da planta, en canto as quitas da súa nai, xa casi secan, o sea, que se lle dá o sol vanse a chamuscar, queimanse, póñense negras e non é necesario. E máis, non conservan tan ben o aroma. Digo vos eu que, mira, esta erva luisa debe de ter aquí, pois non sei, pero uns 2 meses ou, bueno, e resende tan ben que é unha pasada. Ti pola encima do trapiño, estiradas as follas para que non hagan moitas amontonadas, porque senón poden coller como vapor e collen como o vaho e collen un cheiro así rancio, feo. Entón, estíralas nun trapiño e en 2 días telas secas para guardar así en un sitiño así. Cando gardedes así para facer infusións, cousas como teño eu aquí, recomendo-vos unha caixiña así, que sea moi porosa, que teña moitos buratiños e que teña buratiños tamén por abaixo, que sea de unha madeira que non estea tratada con nada, nin con barnices, nin con nada, se queredes que sexa natural. Aquí ten rayas hasta por abaixo, isto, o sea, que teña aireación bastante. E así, pois mira, consérvanse, eu non sei canto tempo, porque eu como teño ervas frescas na horta, sempre, a diario, non teño necesidade de conservar, a non ser a manzanilla, que esta manzanilla é do ano pasado, esta manzanilla que teño aquí. Vedes toda esa manzanilla? Bueno, pois esta manzanilla é do ano pasado. A manzanilla sí que teño que agora xa se desfai. Ai, Dios, pero resende moi ben, moi ben. Moi ben. A manzanilla sí que hai que guardar dun ano para outro, porque a manzanilla só se recolle no verán, en julio e agosto, que agora xa están as flores para empezar a recoller. Cando están xa así moi agultadiñas, xa se collen. Bueno, pois eso, sacando eso, eu, ervas destas como teño na horta, cando vexo algunha que me apetece, collolle 4 follas, traioas para arriba secos e depois ou as boto aquí ou as deixo á parte, dependendo para que as queira utilizar, non? Bueno, llevas unha blusa moi bonita e te favorece moito. Muchísimas gracias. Gracias. Si, clavado na tomateira, eu non o fixen, non sei se funciona. Eu clavalo na tomateira, a ver, o tomate vai aguantar moitísimo, pero porque é unha planta que é moi resistente. Pero bueno, non sei. Algún remedio para as moscas? Me papan o can. Celi, se hai, a ver, as moscas é algo imposible, é unha misión imposible, porque, a ver, as moscas van ao fresquiño, os cheiros que lle gustan, o sea, canto máis limpo este o sitio, menos moscas, que non sei que dicirche, porque as moscas hai que convivir con elas, non sei. Eu ás veces tamén teño algún tipo como de invasión de moscas de dormir, pero queixase todo o mundo aos seus veciños e todo din, estes días hai moitísimas moscas. Eu como non uso o fogo ese, o flis-flis, pois cando me molestan moito, plas, pim, e teño un gato, aconsello che ter un gato que coma moscas. Eu teño un gato que é un cazador que non ves, está así e fai, e pois fai, e oilo roer a mosca, e cómemas. Entonces busca un gato que sea comedor de moscas, é cazador e comedor de moscas. Estaría ben.
As aromáticas podense secar na deshidratadora? No, non cho aconsello, Estrella. Poder podes? Sí. É necesario? No, para nada, porque aquí, eu estou en Galicia, eu non sei onde vives ti, Estrella, pero aquí hai moita humedad e aquí podes secar. As follas das plantas aromáticas sécanse rapidísimo. Se é no verán dun día para outro, sin darlle o sol, por favor, que non lle dé o sol, porque senón despois non vos van a rescender a nada, é super importante que se sequen. Colles un trapiño blanco de algodón a poder ser, millor de algodón, sempre, e polas folliñas así todas aí, e deixalas estar. Si queres, poslle por encima un papel de cociña ou así, para que non vayan as moscas aí, ou que non estean, non sei, para que non estean tanto á intemperie. Pero en un día ou 2 días, esas follas están totalmente secas, Estrella. Non é necesario usar deshidratador, de verdad, sécanse ben. O ourejo tamén se pode secar así. Vou vos enseñar, que teño todo aquí á man, eu xa sabía que me ibades a preguntar esas cousas, e sabía que Milagros me iba a preguntar polo ourejo. Aí vou. Mira. Sempre sin a coller, é que isto xa resende a pizza. Non sei por qué, pero eu o olor este só teño relacionado ca pizza. Bueno, o ourejo, que hai moita xente, mira, le vino outro día á televisión, porque eu sei, fijo, que hai moitísima xente que pensa que o que se come do ourejo, do orégano, cando compras, que son as folliñas estas que ten a planta, que, a ver, pódense comer, pero que teñen olor a casi nada, comparado co que é o ourejo de verdad, que son as flores. Hai moitos tipos de ourejo. O ourejo principal, digamos, o auténtico é este, depois hai outros que incluso chaman falso ourejo ou así. O ourejo que che vai a facer é botar estas espigas. Agora mesmo xa tes que ter o ourejo en flor. Si eres daqui da península, digamos, no hemisferio norte do planeta. Porque ao mellor no hemisferio sur non, porque estades no inverno, ou entrando no inverno, entonces aí non, pero aquí, donde eu vivo, agora se teñen que estar así, con esta flor. Hai que esperar hasta que a flor, normalmente, de verdade, ojalá pudera mandar un sucheiriño, non sei se non facer unha pizza para cenar en vez dos pimentos, ou vou facer unha pizza de pimentos, porque resende tamén que me entrou, a gana de comer pizza, bueno. Pois eso, vai a botar así as flores, grandísimas, poden chegar a medir case 1 metro, se o ourejo é bo, poden medir moitísimo, poden ser altísimas. E hai que esperar a que as flores, que originalmente son entre blanco e un pouquiño de beige crudo, non empecen a poñerse castañas de todo. Hai no que coller cando as flores non son recién abertas, pero sí que xa están maduras as flores, non? Atámolo e ou deixamos así, quietiño, ou o podemos colgar así, boca abaixo, en un sitio, isto é super importante, que non lle dea nunca o sol, porque se lle dá o sol vai a quedar sin aroma. Vanse a queimar as flores, que son super delicadas, como calquera planta aromática, non vos vai a quedar aroma. Isto resende xa a comida, así, tal cual. Non pode darlle a humedad, ou sea, ten que ser en un lugar aireado, seco, e non á sombra de todo, ou sea, porque eu teño aquí na cociña, non? Pero non lle dá o sol nunca, nin á mañá, nin ao mediodía, nin á tarde, nin á noite, nin nunca lle dá un rayo de sol. E iso é super importante para que as flores manteñan as propiedades culinarias, as propiedades benéficas, porque sabedes, non sei se o sabedes, pero dixo volo eu. O ourejo non só se pode usar como condimento aromático de, xa sabedes, non? De pizzas, de guisos, de carnes, de peixes, do que sexa. Podemos facer unhas infusións buenísimas de ourejo e vai nos axudar moitísimo tanto cos bronquios, co catarro, con tos, con
como con inflamación de garganta, inflamación non, perdón, con irritación de garganta. Se hai inflamación é porque hai unha infección. Isto non é para tratar infeccións, pero sí para tos, para calmar a tos, para tal. E podémoslo facer en infusión, e tomar a infusión, e incluso podemos tomar a infusión porque nos apetece un día e botarlle un pouquiño de orejo. Así que esta é a maneira de jardalo. Cando isto está seco, crujiente, o sea, pode pasar ao mellor unha semana ou 10, 12 días ou así, tendes que poñer un trapiño blanco outra vez. Isto non se lava, Isto non se lava, deixas así. Poñedes un trapiño blanco, non quería facelo porque senón vou non estropear. Un nada que fajades, deixame deixar aí, que xa son as 9, e ninguén me avisou. Facedesde así, o orejo en riba do trapiño blanco, as floriñas, con paciencia, con cariño, e xa vos vai a ir caendo o que conocedes polo orejo. As pequenas folliñas esas que son flores, en realidad son non os pétalos das flores, senón o sépalo da baixo, que lle queda a flor despois de caer e madurar. Eso, todo eso sobre o orejo, así. E colgada no hórreo, eu na poñería colgada no hórreo. Por qué? Porque é algo que non vas a lavar. É algo que non podes soplarlle porque queres aproveitar todo o que podas del. É totalmente innecesario, porque nunha semana, nunha esquiniña da cociña, donde non lle dé o sol, xa che seca, e poñelo no hórreo, que te arriesgas? A que vai un rato por ali e lle mexe, e vas a comer, sabes o que che digo? Arriesgaste a que unha araña faja a súa telaraña aí, porque é un sitio moi apetecible. Vos imaginádevos isto colgado no hórreo. Isto é super apetecible para esconderse as arañas, e van a facer por aí os seus niños. E depois, como apartas a araña, as telas da araña, todos os bichiños que van a ir aí a vivir porque lle vai a aparecer un sitio bonito, como as vas a quitar do orégano? É imposible, non é necesario. Ti faime caso, María Souto, non fai falta poñelo no hórreo, é innecesario totalmente. En 10 días todo máis, agora no verán, só te seco para jardar en un cacharriño. Ala. Hola, ¿qué le pasa a la reina Luisa cuando las hojas se le ponen blancas? Eso non é reina Luisa, é erva Luisa, Mari Bellón. Eso se che dixo eu o que é fijo, o sea, en outra circunstancia diríache, mándame unha foto, pero isto sei fijo o que é. Estou segura, ao 100%, de que é oídio, é un ataque de oídio. Totalmente inservible para comeres. Non é que o oídio che vai a facer daño a ti porque é un hongo que lle ataca as plantas, pero eu non o comería, eu non o usaría para comer. E outra cousa, se tes horta e tes a erva Luisa con oídio, que é un hongo que se caracteriza porque son unhas manchiñas blancas como se fora polvos de talco, se tes horta, estou segura ao 100% tamén de que se tes oídio na erva Luisa, porque é un, digamos, como un semáforo en rojo que che avisa, tes oídio tamén nas calabazas, calabacíns, pepinos, sandías, melón, todo ese tipo de plantas, estou segura que tes oídio tamén. Se tes horta, bueno, que non sei, que ao mellor tes a erva Luisa nun jardín, estásme falando do teu jardín, pero, bueno, que é un ataque de oídio, fijo, como tratalo? O oídio non hai nada, digamos, natural, caseiro ou tal, que o vaya a curar. O oídio pódelo prevenir, pero curalo, non. Morre antes a planta, non lle dá tempo porque acaba con ela. E máis o oídio reprodúcese rapidísimo, unha velocidade increíble, e ataca a planta de unha maneira que a descompone viva, morre. Entón, si... non te avisamos da hora porque non queremos que marches. Feli, pero mira, pola vosa salud, pola miña salud mental e tal, hai que parar cando hai que parar, entendes? Porque senón tamén, xa, eu non podo estar a atender tanto, mira.
os directos, os vídeos, os reels que vos fago, os directos que fago tamén ás veces por Facebook ou por Instagram, contestar á xente toda, contestar aquí en Instagram, ir a mirar agora as fotos da xente que me mandou os problemas que ten na horta e tal. Entendes? Entón, por salud, teño que deixalo, teño que poñer un límite, unha hora, pero bueno, quería acabar de contestarlle a esta muller e con isto deixámolo aquí, porque, claro, é 1h15 e eu penso que tamén xa está ben. Si tendes oídio, ide buscar hai un tratamento, eu non vou facer propaganda de ningún tratamento, porque a min non me paga ninguén por facelo, pero, bueno, vamos a dar unha solución así pequeniña, que é moi boa para tratar o oídio, pero si hai que ter cuidado e moitísima precaución, por favor, moitísima precaución co período de descanso que che marca o fabricante. Porque se o fabricante che di que en unha semana non podes comer ese fruto, dalle 10 días. En 10 días non comas ese fruto. Co cal, se tendes que tratar unha erva luísa, como me dixo aquí a nosa amiga, quítalle todo canto podas, porque seguro que ahora a erva luísa xa está con flor, entón, se está con flor, pódela podar, e despois trata igual contra o oídio, ainda que lle quites todo, trata igual, porque senón o oídio vai a quedar aí, ti non a vas a ver, pero ele vai a estar aí, e po ano vas a ter o mesmo problema. Entón, poda a planta todo canto podas, non sei o grande que é a túa planta, de erva luísa, poda a ben, e trata contra o oídio. É un tratamento, vale? Si tes lechuga cerca ou así, coidadiño, colles lechugas, sacas para o lado e non as comas. Si fora, por exemplo, nun calabasín, imagínate, tamén quítalle todos os frutos que ten o calabasín, pero todas as follas innecesarias cheas de oídio, meteas nunha bolsa con moito coidadiño, serra a bolsa, desfaite dela, tira a basura ou queima, e trata tamén o oídio dos calabasíns. E agora que xa nos imos, moitísimas gracias. Temos que dar as gracias por estar aí, por acompañarme sempre, por seredes unhas persoas majísimas que, cando empecín a facer isto dos directos, dábame un pouco de, non sei, como de medo non, porque, a ver, a xente, cando hai que cortala ou contestarlo así, pero, bueno, un directo é un directo, hai que saber estar, hai que saber tal, e seguir lendo, non sei, é complicado. Eu tiña medo a que entrase moita xente, como entraba ao principio, a dicir babosadas, a insultar e así, que sempre hai, pero a maioría de vós, que ahora mismo sondes 166 personas, e a maioría sondes fantástica xente, un día hai de facer unha quedada nun restaurante, vamos cenar. Que vos parece? E vamos cenar todos xuntos e así poño vos caras, desvirtualizámonos e así, pois, eso. Moitísimas gracias por estar aquí, por ser como sondes, por facer que isto sea como unha comunidade de veciños ben levados, que é difícil, xa é difícil, pero, bueno, a xente que ven aquí é porque ten gana de vir aquí. Eso. E por apoiarme sempre, por acordadevos sempre, pedidelle axuda a quen sea para suscribirvos ao canal, porque xa vos digo que o 70% da xente que mira os vídeos non está suscrita, e sodes vós. Eu xa sei que non é por mal, pero é porque non sabedes. Pedide axuda aos netos ou así, que se saben, eses sempre saben como se fai. A min vai me axudar moitísimo no meu canal. E nada, marcho enseñándovos esta maravilla. Sabedes o que é, non? Eu non sei se esta cámara é tan boa como eu penso que é, que non o sei. Isto chamase milenrama e úsase para moitísimas, moitos remedios naturales que algún día tamén vos explicarei. Ojalá o canal vaya moi ben e poda seguir facendo vos vídeos e iso, e que vaya medrando o canal e iso, suscribíndose a xente e tal, para eu poder seguir contándovos moitas cousas que de verdad que me gustaría moito contar. Este milenrama úsase para moitas doencias, pero sobre todo
para así a rasgos generales, para dicirvos, para calquer tipo de ferida. Calquera tipo de ferida na piel. E normalmente a blanca, pero eu teño en rojo. E quería vos enseñar porque é tan bonita. É tan bonita que non vos podedes imaginar o bonita que é que enamora. O sea, xa me gustaba moito a blanca, pero a roja é unha barbaridade. E antes de que me empecedes a preguntar onde a comprastes, eu vou aos mercadillos, gústame moito ir aos mercadillos. E cando hai o puesto de plantas, vou aí ao puesto de plantas. E cando vexo cousas raras, arriesgome e comproas, porque eu cando a comprei non tiña flor. Dixo unha muller, si, é roja. E eu, bueno, ha de ser roja, na miña vida a vin, pero era, non me engañou. Así que, pois nada, onde conseguila? Nos mercadillos. Salide aos mercadillos, salide a pasear aos mercadillos. E, sobre todo, se me vedes no mercadillo, faládeme, porque hai moita xente que me di que non che quería molestar, vinche, e non che falín porque non che quería molestar. Eu sinto-me orgullosa de que a xente me fale e de que estea contenta de verme, porque eu tamén, o mismo que vos, teño os meus ídolos e teño as persoas que adoro e cando as vexo tamén temblo como unha vara verde porque me fai moita ilusión falarlle, pero, joe, xa vos digo que quero que me faledes. Así que, nada, miña querida xentiña de polo mundo adiante, como dixo sempre, coidádevos, portádevos ben e sede moi, moi felices. Hasta